O Chantada B gañoulle un invicto Antas por 1-0. Os da Ulloa chegaban como líderes ao Sangoñedo. Xa todo agora nos na casa pois tamén levábamos pleno de puntos e bueno, por sorte fomos nós os que conseguimos manter a racha, non? O partido empezou igualado, os dous equipos bastante ben armados defensivamente, eles tiveron un poquinho máis o balón, pero a verdade é que na primeira metade, agás un par de tiros lonxanos deles, pois non houbo ocasións de perigo para ningún equipo. Na segunda metade sigue un poquinho igual o partido hasta o minuto 64, que Adrián cun moi bo zurdazo pois puxonos por diante no marcador. A partir de aquí creo que sí que estuvemos nos mellores, tivemos varias ocasións para sentenciar, por medio de Tar en dúas ocasións, outra de Adrián, outra de José Carlos, incluso un gol anulado ao propio José Carlos, pero bueno, non conseguimos pechar o partido, co cal nos fixo estar en alerta, por así decir, ata o final, e na última xogada eles tiveron unha ocasión nun lanzamento de falta que non que se luciu o Rais, e bueno, pois despois dun partido serio conseguimos sumar 3 puntos. A Liga xa vai algo máis avanzada, pero aínda é moi cedo para definir os obxectivos deste B na actual competición. O próximo partido que disputaremos este sábado pois xa irá un tercio do campeonato, pero bueno, de momento, vendo como está a Liga, ainda non podemos saber cal vai ser o noso obxectivo real. Ata agora na casa estamos amosándonos moi fortes, pois levamos 5 de 5 vitorias, e sin embargo fora só sumamos un punto de 12, co cal pois agora no que nos debemos entrar en o seguinte partido, que é a domicilio, e intentar sacalo adiante para por fin conseguir unha vitoria fora da casa. O vindeiro sábado ás 6 da tarde enfróntanse a Comercial nas Gándaras en Lugo. É un rival recén ascendido que está sendo moi complicado, e a pesar de que está na zona media baixa da táboa, pois o empatou moitos partidos, perdeu por un gol, en ningún momento pois perdeu ningún partido por unha diferencia clara. E bueno, vai ser un rival complicado, que temos referencias pois boas, e para máis, como estou dicindo, fora da casa está nos costando, pero bueno, a ver se somos capaces de romper esa dinámica e manter a boa liña de xogo da casa tamén a domicilio.